Boas tardes. Si non me escoitades moi ben, es que non teño moita voz. Confío plenamente, hoxe, ademais, máis que nunca, como sempre, en Xavier, que leve, como moitísimas veces, a batuta. Moitísimas grazas por estar hoxe aquí. Para nós é un motivo de satisfacción saudar a tanta xente que leva anos asistindo a este ciclo. A xente que se incorpora tamén, todos os anos, pois hai xente que se incorpora nova ao ciclo, algúns que continúan, outros que toman un respiro dun ano, e outros novos que se incorporan a esta actividade que con tanto cariño facemos. Unha actividade que este ano empeza xa moi tarde, no mes de decembro, pero es que hasta chegar aquí, a este momento de sentarnos, ter este programa, pois sucede moitas cousas, se fan moitísimas xestións, pois bastante complicado cada vez máis pechar un programa despois de tantos anos e tantos autores que xa estiveron aquí connosco. Coméntovos un par de cousas do programa, do que hai nesta bolsa que repartimos hoxe. Bueno, hai un libro que todos os anos a colección de innovación educativa de SM nos envía e nos encantados de que nos regalen este libro e que nos regalen as bolsas. Canto menos gastemos mellor. Hai unha libreta donde tedes o programa da actividade. Aquí figura o programa da actividade. Hai un marcapáxinas, se queredes guardar, co logotipo deste ano do curso, que ora falarei del, e co programa da actividade tamén detrás. Este ano, pois figura tamén, todos os anos rotulamos a bolsa, pero este ano se os ocurriu, non a nós precisamente, sino a persoa, o amigo que diseñou tan desinteresadamente este cartel, pois me comentou, pois vamos a facer unha chapa en vez de rotular a bolsa, é moito máis barato e a xente lle queda. Non tivemos tempo de pegarla en la bolsa, pero tamén era cunha doble intención, pois construir un pouco que o lema do anagrama deste ano, construir un pouco a lectura entre todos nós, non? Entón, construindo a actividade, pois colocaríamos donde querades, que pode ser entre as dúas asas, o diante, a chapa identificativa destes encontros. Ben, tedes aí o programa, que como comentamos todos os anos, pois foi difícil definir hasta a última hora, e pensamos que temos un programa bastante plural, como nestes últimos anos, non? Un programa donde están poetas, narradores, artistas plásticos, xente do mundo da banda deseñada, do cine, do ensaio, un longo, etc. Xente galegos, casteláns, hispanoamericanos. Este ano temos, creo que, unha inmensa sorte por poder contar con Héctor Abad Faciolince, que os aseguro que cando escoitedes vai ser un placer. É moi difícil ter aquí a Héctor Abad, e, bueno, pois despois de moitas xestións, xa desde fai un par de anos, este ano conseguimos que este aquí, porque Héctor Abad vive en Colombia, pero vai facer un viaxe por Europa e coñece o ciclo e vai a chegarse aquí. Aquí tedes unha selección con todos os autores que van a asistir á actividade, e simplemente comentar que intentaremos, como todos os anos, que non alterar as datas, pero que non sempre é posible. A veces casi sempre por motivos alleos a nós, vémonos obligados por algunha circunstancia que se orde algúns autores a cambiar unhas datas. Pensade que isto, hai xente que pechamos a súa presencia no ciclo pois no mes de setembro. A mellor se comprometen en setembro para venir en abril, e poden suceder moitas cousas en tantos meses de espera hasta aquí. Intentaremos, xa digo que non, e falta simplemente pechar a sesión de clausura, que estamos con ela
unha xestión moi complicada, parece que avanza, e cando a teñamos xa o comunicaremos, que pode ser a de clausura, pode ser que a cambiemos e sexa en abril. De acordo? Pois nada, como os decía ao principio, moitísimas grazas. Vou facer unha presentación breve porque xa falei algo de máis do que debería de falar. E para Xavier e para min é un honor ter hoxe na mesa a Ánxeles Penas e a Manuel Álvarez Torneiro. Ademais, con os dous, de forma distinta, eu coincidín algunhas veces. Con Ánxeles, moitas veces no instituto, dos meus primeiros destinos. Ánxeles foi a miña compañeira de seminario no Instituto Monelos de Coruña, e dende ese momento pois tive unha relación moi estreita, moi humana, e aprendí moitísimo dela. Para mí pois unha honra hoxe que compartir mesa cunha personalidade como ela. E con Manuel Álvarez Torneiro, de forma, eu comentaba, el non o sabía, pero atopámonos moitas veces nunha cafetería, el non me coñecía, igual así, tomando un café a media tarde ali en Catro Caminos. A partir de ahora xa esa amistad irá en aumento. Ánxeles Penas nace en Teixeiro, en Curtis, escritora, artista plástica, poeta, pintora, escultora, ensaísta. Eso podemos ver e o comentaremos hoy nas súas conexións entre a escritura, a pintura e incluso a música. Ela é licenciada en Filosofía Románica en Belas Artes na Escola de San Fernando. Desde moi pronto tivo contactos con autores da talla de Celso Emilio, Luz Pozo, Antón Avilés de Taramancos, Bernardino Graña, Claudio Rodríguez, e con artistas plásticos tamén da talla de Laxeiro, Abelenda, Torrella, Alfonso Costa, etc. Foi profesora de ensino secundario hasta fai uns poucos anos en institutos da cidade da Coruña. Eu xa comentaba que coincidín con ela no Instituto de Monelos. Colaborou en revistas como Triunfo, Albaida, Serta, Clave Orión, Atenea, La Galega, en periódicos como La Voz de Galicia, El Ideal Gallego. Foi a fundadora do Grupo de Arte Experimental A Carón no ano 1975. Eso aclaro, cofundadora, que se non me falasemos fundador. Cofundadora. Fundador por Alberto Carpo. A parte da súa obra literaria que tedes aquí recollida, con obras como En los pies en la frontera, Yo soy para tu muerte, Galicia a fondo noval, Santuario intocable, Perfis e poéticas, Amor deshabitado, moitos dos libros que están aquí, algúns, comentábamos con ela, inencontrables hoy en día, como este que eu conseguí fai uns anos, moi difíciles de encontrar, pois tamén ten ensaios sobre grandes figuras da literatura galega como Rosalía, Celso Emilio, Álvaro Cunqueiro, etc. Acadou premios tan destacados como o Premio Nacional Jorge Manrico, o Premio de Teatro Abrente, o Premio de la Cidade da Coruña de Poesía no 1981. Moitísimas grazas, Ánxeles, por estar hoxe con nos. Manuel Álvarez Torneiro, xornalista e poeta galego, nado tamén na Coruña. Foi un dos fundadores do grupo poético Amanecer nos anos 1950 e unha das figuras máis destacadas da xeración das festas minervais. Autor dunha extensa obra poética que tedes aquí recollida, coñecida e moi premiada, non? Títulos como En memoria dun silencio, Desnudo en el barro, Cenizas en el salmo, Fértil corpo de soño, Restauración dos días, Rigorosamente humano. Recentemente, con este poemario que a todos os recomendo, como calquera dos seus libros, Os ángulos da brasa, Premio Nacional de Poesía en Lingua Galega, premio que se acadara con Luz de facer memoria en 1979, e outros premios como Esquío, Premio Miguel González Garcés, Premio da Crítica da Poesía Galega e un longo etcétera. Moitísimas gracias, Ánxeles e a Manuel, por estar hoxe con nos. Sí, escoita. Hola, boas tardes. Ben, imos iniciar outro ano unhas novas xornadas grazas a San Javier Pintor, porque realmente o esforzo titánico que está detrás dunha organización dun ciclo destes é moi grande. Ademais, como xa está esgotando a case totalidade dos escritores que existen na Península Ibérica e demais, pois realmente as cousas vanse facendo complicadas, pero é que Javier posto a organizar e detrás dun teléfono e detrás do correo electrónico
como dirían os nosos alumnos, un cra realmente. Eu sei o terrible, o tremendo esforzo destas cousas e desta intendencia. Dicirvos tamén que isto para todas as ocasións que normalmente hai sempre sitios por diante. Para nós sería moi agradable porque sempre nos deixades nunha soidade escénica aquí moi triste, moi solitaria. Quero dicir que hai sitios por diante e se hai xente que entre este de pé, hai ainda algúns lugares por aquí. A verdade é que é un ciclo que funciona gracias a vós que vides moitas veces de moi lonxe. Aquí temos persoas, non sei se están hoxe, pero en algunha ocasión que veñen até do Caurel, de Sarria, de Lugo, da Costa da Morte, de moitos lugares. É un grande esforzo realmente. Esa é a clave do éxito do ciclo, o voso interese, non? Tamén, obviamente, a vosa responsabilidade, porque sabedes que, afortunadamente, pero co seu punto tamén un pouco triste, queda moita xente fora. Entón, é bo que a xente que de alguma maneira se anota, pois si pode, non perda pé no curso para non deixar prazas que poderían ser cubertas nese sentido. Entón, agradecérvolo, porque sen vos isto non se podería facer. E todo o ciclo imos ter aí fora un libreiro que vai traer os libros dos escritores, e incluso un libreiro que, sobre todo os que estades en lugares que ao mellor co problema tremendo da distribución que hai do libro actualmente, que lle podedes encargar cousas e demais, porque é unha libraría que realmente traballa moi ben e que vos lo pode facilitar, porque realmente o problema da distribución é problema axial nesta cuestión. É un placer presentar hoxe no inicio do ciclo a Ánxeles Penas e a Torneiro, dous grandes poetas moi cercanos, residentes na Coruña, aínda que non nados aquí. Hai moitos puntos en común e moitos puntos de diferenza. É normal que haxa puntos en común, sobre todo traballando os dous unha poesía lírica que logo se achega tamén moito ao social. Ánxeles Penas, xa o dixo Javier, é unha persoa moi polifacética, estudou Belas Artes tamén, pinta, esculpe, fai moitas exposicións, é unha muller dunha enerxía tremenda. Eu coñecía a mediados dos 70, precisamente nese grupo A Carón. Eu era o Manzanillo, eu era un rapaciño novo, era o rapaz novo do grupo, e o dinamismo que tiña era incrible nese sentido. Era unha persoa que exudaba entusiasmo e que facía falta naqueles tempos aínda tan duros, porque realmente o contexto era francamente aínda moi mergullado nos finais do franquismo e moi duro nese sentido. E pois tamén estudou música, é dicir, é unha muller que lle interesa todo. E se a deixasen, eu creo que estaría estudando distintas cousas toda a súa vida, antropoloxía, historia das religións e de todo, etnografía, porque todo lle atrae. Esta paixón leva a unha obra que ten moita vehemencia expresiva. Eu creo que esa é unha das cualidades esenciais da súa personalidade. Adoita traballar normalmente o verso libre, ás veces disloca un pouco os versos en bastantes ocasións para acadar o ritmo, esas dislocacións tipográficas, eses xogos tipográficos, pero normalmente o dela é case sempre o verso libre e en algunhas ocasións utiliza algo de rima, o verso branco, pero tendendo sempre ás formas libres propias da contemporaneidade. É unha poeta esencialmente lírica, pero obviamente entra tamén no ámbito do social e no ámbito do moral. É unha poeta moi telúrica, por dicirlo así, moi pedraiana nese sentido. Todos os galegos temos quizáis aí un humus moi absorbidos por unha terra que é moi poderosa. Galicia foi un país moi labrego, e ese mergullamento histórico parece que deixa moitas veces en moitísimos autores un pouso moi presente, moi constante, e que tamén creo que estaría isto en Torneiro. Hai tamén nela unha dimensión cósmica do celeste e logo moita poesía amorosa. Este xogo da terra, do aire, do cósmico, do celeste e dos elementos conducen a unha poesía moi analóxica, moi da metáfora e moi das analoxías e comparacións entre todos os elementos do mundo. Temática moi variada, desde a infancia, a recuperación da infancia e a memoria, a rebeldía, poemas homenaxe, ten moitos a artistas. De feito, ela é unha muller que fai crítica de arte nos xornais, en concreto moito no Ideal Gallego, e ten editado libros moi grosos, ensaios de arte. Aquí temos un anaquiño
neses folios, verémolo logo se dá tempo, fixo sobre Alfonso Costa para a Diputación da Coruña, fixo da Belenda, entón ela ten ademais tamén unha componente ensaística, sobre todo no ámbito das artes plásticas e visuais, realmente extraordinaria. Ten moita riqueza da linguaxe, este outro aspecto tamén de Torneiro, preocúpalle moito o ritmo, ambos os dous notase que son poetas nese sentido, a preocupación pola música, e logo ten esa enerxía, esa extroversión, ese pazos que a constitúen como poeta. Interesa moito o mundo dos mitos, das lendas, asimila o culturalismo dunha maneira moi vivenciada, e utiliza moi ben tamén a asetivación, ten unha riquísima asetivación. Temáticamente vai do canto ao elexíaco, do cántico da celebración á perda, Eros e Tánatos, e logo os seus son os temas eternos. É unha autora non modal, non conxuntural, sempre lle preocupou moi pouco editar, de feito ten moitísima obra inédita, que algún día sairá todo ese corpus, porque non lle preocupa nese sentido, levouno moi libre, e iso quizáis impediu que saísen máis libros, pero propiciou unha obra acrónica no sentido de non responder a unha conxuntura concreta que sempre pode ser máis efémero. Hai un momento en que ela di o celta pensa cósmicamente e sente místicamente. E creo que esta podía ser unha das múltiples poéticas que se poden escolmar na súa obra. É unha obra que tamén con moitos elementos de carácter autobiográfico, a presenza do tema da beleza, o tema da inocencia, o desamor, e logo é unha autora moi culta, moi lida, e sobre todo con esa mirada moi aberta a todas as artes. Neste sentido, coñece moi ben aos clásicos greco-latinos, xente que agora moi poucos leen, francamente. Coñece moi ben a tradición amatoria e elexíaca da poesía universal, coñece a Hölderlin e toda a gran tradición romántica inglesa, alemá, francesa, española, europea. Coñece moi ben a poesía latinoamericana completa e, obviamente, a traducción hispana da poesía española desde sempre, desde Quevedo e todos estes autores clásicos que lle interesan moitísimo, moitísimo. E logo o 27 que é unha xeración tan importante, e autores como Claudio Rodríguez. E canto a Torneiro é un poeta tamén dunha dicción moi expresiva, moi poderosa, de feito dous dos posibles referentes del, entre outros moitos, porque tamén un poeta de moitísimas lecturas, podíamos dicir Vallejo e Neruda, dous entre os que el máis ama, entre os moitos que el ten frecuentado. É un poeta tamén apaixonado de enerxía, cun grande pálpito, unha grande emoción metida nos poemas, poeta tamén lírico, pero tamén épico e social por momentos, épico entre comillas, coa épica da contemporaneidade, un poeta tamén confesional, que expresa as súas ideas con enerxía e moi crítico co que ten estado ocorrendo, e non digamos xa coa crónica da posguerra, que logo el nos contará. A esta dimensión combativa, belixerante, une unha dimensión culta, tamén un autor culturalista, un home moi melómano, parece moitas citas de referencias a Albinoni, a Schubert, a moitos músicos, a Bach, ao longo da súa obra, Bruckner é un autor que creo que lle gusta tamén moito, pero un autor directo e sinxelo no plantexamento, aínda que a súa obra ten unha riqueza léxica que realmente é sorprendente, e logo ten unha imaxinería poética, sobre todo tamén de imaxes irracionais e visionarias, e unha estilística tamén moi densa, como no caso de Ángeles. Ambos os dous nese sentido teñen un grande traballo. Entón, nela hai un grande amor á lingua. Eu acordaba moito de Vallejo, que tamén amaba moito as palabras, e Mallarmé, do que dicían que cada palabra parece que a pesaba, que a olía, que a olfacteaba, que consideraba o seu peso, o seu son, o seu ritmo, como a súa entraña. Pois eu creo que en Torneiro hai moito disto, daquele aforismo que dicía Bergamín, saber é sabor, parece que saborea as palabras, gustanlle moito as palabras, enumera as lanzas, e con elas ás veces tamén crea moitos neoloxismos, é dicir, ten un don de traballo da arxila verbal moi grande. É un autor como Ángeles de equilibrio entre tradición e a modernidade. Son persoas que coñecen moi ben a tradición, pero que a modernidade domina plenamente, pero digamos que non caen en xogos gratuitos en que caeron tamén certos excesos excesivamente lúdicos das vanguardas.
Traballa moito o verso libre, aínda que Helio dicía que o verso libre non existía, pero para entendérmonos, e traballa moito coa pauta do 7, de 11 e 14. Tamén son versos estes moi gratos a Ángeles. É un autor tamén ontolóxico, a reflexión sobre a vida, existencial, elexíaco. O tema da memoria está moi presente, e a historia e a crónica da dureza dos tempos que lles tocou a eles vivir xeracionalmente. É un autor moi preocupado pola sociedade, pola historia, e ás veces ten un punto de hermetismo que lle senta moi ben a súa obra. Quizáis a conexión con Mallarmé, que non está na súa obra, porque non é un autor, pero sí a entrada no misterio e no enigma. El entra moito nese enigma a través das palabras e do mundo do sensorial e do material. É un autor moi vitalista, eu creo que este é un trazo que comparten os dous. Vitalismo, malia os tempos difíciles que lles tocou vivir. E canto a estilística, como decía, é unha estilística moi boa. Ten un verbo así abraiante, moi rico, moi traballado, ademais da metáfora que dicía que as utiliza de todo tipo, e moi abundantes, e moi personais e orixinais, utiliza moito os símbolos, como tamén Ángeles. Ambos os autores son dunha capacidade simbólica realmente moi grande. Utiliza moito as enumeracións para darlle estruturación aos poemas e certas repeticións, e logo ten, obviamente, un dominio da retórica. Isto teñen os dous, da retórica no máis nobre sentido, da construción do discurso do poema. É extraordinaria música. Potencia moitos epifonemas finais para darlle unha enerxía sempre conclusiva e poderosa aos poemas. E logo é un poeta con moito estilo, moi coidado, e que lle preocupa moito, digamos, a expresión. Teño aquí anotado un verso del que podería ser tamén unha das súas poéticas. Teñamos o valor de darnos un futuro tamén en tempos tan duros. Acaba de gañar o Premio Nacional de Literatura cun libro espléndido, que, por certo, tedes aí afora, e, bueno, creo que será un placer escoitalos, que nos falen deles, ver algúns poemas e que nos conten un pouco da súa visión, da súa poética, da súa reflexión sobre as cousas. Moitas gracias por virdes e será un placer escoitaros. Non sei, quen empeza? Como que irás? Empeza ti. Bueno, boa tarde. Non sei se está ben este aparato, se escoita, sí? Sí. Bueno, eu estou encantada de estar aquí, un lugar ao que viñen xa máis veces, pero eu tamén, como vos, a escoitar a grandes poetas e amigos entrañables, non? E, por suposto, teño que agradecer esta invitación, porque estou entre amigos, probablemente por aí tamén nos asientos hai compañeiros do instituto ou xente que me coñece, e todos sentimos un amor moi grande, me parece, pola palabra, tanto en castelán, que era a lingua, vamos, a literatura que eu enseñaba, como en galego, en calquera lingua, porque eu cheguei a escribir hasta en francés, o sea que en italiano, algo, non? Gracias, desde logo, a Xavier aos dous Xavieres, que parece que son así como se dica, capicúa, non? Un Xavier dun lado, outro do outro, non? E cando escoito falar Xavier Seoane, sempre quedo un pouco asombrada por esa capacidade tremenda que ten de penetración na poesía de un, e de descubrir ángulos que un non ve, ou de facer asociacións que un escribe e non sabe moitas veces nin o que fai, non? Eu penso que eles querían que nos faláramos un pouco de cal é o xerme da nosa poesía. Eu teria que decir que para min é moi difícil. Bueno, aí penso que tedes todas estas fotocopias, verdad? E aí hai un anaco de autopoética que se tedes ganas, podedes, non agora, porque agora non é momento, pero non está completa, pero, bueno, aí falo un pouco das cousas que se me ocurren a min en col da xestación do poema. Está no folio 2, sí. Sí. O poema, penso que como toda a existencia, para min é un grande enigma.
Dicir, todo é un grande misterio. Entón, eu penso que un dos eixes fundamentais da miña poesía é ese. Ainda que despois, claro, hai unha temática alrededor desa, pois que o tema do amor, da morte, eros e tánatos, o tempo, por certo, o pasadío, o tempo, o tema do tempo. E, desde logo, a terra, el falou do telúrico, pero eu sinto a terra máis con esa tonicidade da que falan os antropólogos, é dicir, dese espacio que ten unha unión axial co celeste, co ceo, tamén o Xavier dixo. Entón, hai tamén ese asis mundi, non, terra ceo continuamente na miña poesía. De feito, leirei un poema que non creo que non está escolleito aquí, pero se teño tempo lerei no que se pode ver eso. Entón, non vou a falar máis, porque sería moi longo falar, eu penso que é mellor ler algún poema. Entón, vou a empezar, que aquí non está escolmado. O meu primeiro libro foi este, Con los pies en la frontera. Aquí empeza con Ya soy para tu muerte. Penso que este libro, escrito aos 20 anos, cando lóxicamente, debería de estar pensando nos amores, en todas estas cousas, é un libro xa moi metafísico, moi filosófico. Ten un prólogo de Varela Jácome, que foi o meu mestre na Universidade de Santiago, unha persoa que quixen moitísimo, e que fai un análisis moi importante do libro. Entón, penso que aquí xa está a idea do abraio, do asombro tremendo diante do enigma da existencia. E tamén a idea do xiro eterno, do eterno retorno de todas as cousas. É unha teima que teño moito, porque a miña poesía ten un lado lírico, pero dionisíaco, digo eu, pero tamén ten un lado solidario, épico. É dicir, eu sempre non escribo casi nunca en primeira persoa. É dicir, escribo como se fora a voz de toda a xente. Bueno, moitas veces escribo en primeira persoa, pero a min pareceme que os meus poemas máis importantes son aqueles nos que eu me sinto unida ao destino de toda a humanidade. É dicir, solidariamente unida. É dicir, é imposible separarse deste destino. Entón, vou a ler un poema que di así: Abrirse a la mañana, tibios brotes azules creciendo en el espacio. Por certo, non aplaudades, porque ao final de todo, vale? Llenándose de soles, de miedos, de crepúsculos. Desplegadas amebas fagocitando el sueño de la vida que empieza, con todas sus agujas magnéticas marcando los remotos polares. Como con ya una rama amputada, con algo de soledad, de falta, de agujeros sin fondo. Desorientados gozos errantes por la tierna geografía celeste buscando plenitudes. La niña que derrama de sus ojos marinos perfumes oceánicos, fantasmales reflejos de ciudades hundidas. El moreno muchacho por cuya piel fulguran los destellos calientes de la inmensa sabana. Los poblados del norte perdidos en sus nieblas y el vagoroso nimbo de su sed ultramarina. Las ardientes ciudades del sur diáfano y triste. Por toda esa premura de ritmo, rutas, ruedas sin reposo, olas de un mar que no se para, lumbres de girándulas locas en la noche. Despois, el escolleu, os dous escolmaron, e entón, xa que o fixeron este traballo, que hai que agradecer tamén, porque é un traballo moi ben feito, e demostra con que seriedade fan estes dous as cousas, non? Vou a ler, pois, na que o tedes aí, este poema que está aquí na páxina 2. O tema do amor, que é un dos temas centrais da miña poesía e, sobre todo, deste libro, do meu segundo libro, en castelán, Ya soy para tu muerte, que foi Premio Nacional Jorge Manrique, como se dixeron. Amor, tu voz resuena como un río olvidado, despeñando sus aguas de cristales heridos, ultimando su triste catarata remota. De monte en monte ecoa tu lejano sollozo, confundido al aullido de las bestias, al trino pertinaz y premioso del efímero pájaro. A mis venas remonta tu ancestral agonía, de su amarga marea tañen manos fluviales una cítara extraña que desgrana su canto por las tardes inmensas hacia el cielo imparable. En las cuencas dolidas de mis manos ardientes multiplican los ecos tu angustiosa llamada.
Fueron tantas las horas de inventarte, de verte, más allá de mis ojos por los otros paisajes, que tu cuerpo fue mundo, tu alma el universo. Azul, azul amante, te pedí las estrellas, te pedí largos brazos para asir la mañana, te pedí las espuelas que los vientos azuzan y los claros navíos que navegan las nieblas. Mas llegaste carnal, fugaz como marea, invadiendo las playas de dolor y de escombros. Abisal, por sombrías lejanías subiste, dejando un gusto amargo a bajamar e muerte. E agora penso que mellor que el fálele algo para non facer tan seguido e tan monocorde o ato. Bueno, boas tardes a todos. Gracias por estar aí, por a súa presencia. Decía, fai un minuto, Ángeles Penas, que a veces escribimos un poema e non sabemos ben o que estamos a facer. E o milagroso é que eso que non sabemos o que estamos facendo resulta ser un poema. Bueno, eu escribo con múltiples voces, con múltiples acentos. Eu debo todo o que son. E son a feliz herida do asombro que me procurou a beleza dun Van Gogh, dun Vermeer, dun Caravaggio, entre outros. Eu ríndome a Juan Sebastián Bach, a Mozart, a Ginsberg, a Alborada de Veiga e tamén o canto do Cuco. Eu moitas veces a Pablo Neruda, pero aínda regreso, aínda moitas máis, a Góngora ou a Quevedo e a Manrique. Eu braceo no tenebroso mar do surrealismo e gozo no román paladino de Anxo González ou de Félix Grande, e no poema pulido de Vicente Aleixandre, e no exceso de Lorca en Nueva York. Celebro os místicos, conmóveme o seu saber non sabendo. Son autor do poema que sempre está inacabado porque, como dice Octavio Paz, estamos sempre a facer un poema que nunca damos acabado e que un poema é o proxecto de outro poema que nunca escribiremos. Teño unha visión moi particular do paraíso. E esa visión do paraíso é un reino sen roseiras retóricas, un reino que concentro en infinitos campos de centeo familiar, é unha xustiza que ten que ser deste mundo ou non ser. O pan e a rosa necesarios. Son a memoria dun tempo brutal, cainita, inxusto, ata o inimaginable, que aínda nos condiciona. Non só prevalecen as debilidades do común, non só conmove a morte o paso do tempo, as perdas do máis querido, do máis amado, o inevitable, prevalecen as accións humanas que procuran fame e injustiza, guerra, a mentira profesionalizada, a súa constante predicación, como mandamento, o desencanto, a desesperanza, a entrega da vítima ao verdugo, que reina nesta sociedade civilizadamente desalmada, dona do mal como instrumento indestrutible. Eu escribo, digo, con varios acentos, pero sempre dende a memoria, unha memoria ás veces discontinua, fragmentada, errática. Escribo biográficamente. Creo que dende sempre a mellor poesía é tributaria da memoria, e ben a miña das ausencias, das fantasmas aborrecidas ou amadas, das mitificacións, da autoridade brutal, da realidade de onte e do xe mesmo. Traballo con emocións e con sentimentos, non sobre ideas, nin conceptos presentes en exceso en outros poetas actuais. Considero a poesía como un xénero de rango superior. Se a ciencia ten que convencer, a poesía está chamada a seducir. E seducindo é como convence. Escribo desde moi novo, pero escribo dende unha orfandade dos 3 anos, dende un neno sen zapatos, a fome física,
a escola da sombra e da mentira, con un mapa na parede, o que lle faltaba ao río da aldea, a escola cunha pingueira que caía sobre unha tina de zinc. Escribo dende o amor máis soñado que he vivido, escribo dende a indefensión total, neno dunha posguerra que tamén perdemos. Ás veces penso se non me estarei repetindo. A certa idade, eu confeso que os poetas tenden a plaxarse a si mesmos, a repetirse e volven a escribir o que xa escribiran tempo atrás e moito mellor. Confeso que tamén escribiría de outro xeito se no meu pano de fondo da miña obra non estivesen presentes determinados autores clásicos e modernos tamén clásicos, contemporáneos, clásicos contemporáneos. Dende Quevedo, a Fray Luís de León, a Gamoneda, a Ginferrer, a Valente, amén de outras lecturas, algunhas delas táboas de salvación, en momentos de desesperación, de impotencia ou de abandono. Escribimos dentro dunha conmoción, dentro dun cataclismo personal, unha sorte de desorde construtivo, un extraño suceso onde a dor e o desexo, a beleza e a miseria, a caída e a resurrección empezan a ser cribles, a ter unha transcendencia insospeitada antes de situarse no poema. Nada había antes da palabra. El poema nos dice, afirma Octavio Paz. Eu non creo nas poéticas, creo que o poeta como ser humano e como todos os humanos está sometido a estados de ánimo cambiantes e que a poesía, quizáis máis que outro xénero, presente, está aberta a distintas interpretacións e que ten tantas lecturas como lectores, que a verdadeira ten moito que ver co inexplicable, coa irracionalidade, con ese non saber sabendo dos místicos. E non se me escapan as teorías sobre a aventura interior, a fundación do espacio emocional, os intentos da ordenación do caos que nos cingue e habita, o amor dende unha infinita orfandade, as voces da memoria, a mitoloxía personal, a propia épica, as súas imbricacións, as potencias do imaginario, etc. Creo que a poesía se explica por si solo non se explica. É que ela mesma é a súa máis cabal explicación, e que no seu contraste co medio reside a súa grandeza. Eu son dos que pensan que a poesía non ten por que ser un prato exquisito para uns poucos hipersensibles que respiran sin facer ruído e teñen como mascota un cisne impoluto, nin ser máis interesante aquela acumulativa de extrañas claves, alxebraica ou mineral que de todo hai. Non defendo unha obra lixeira ou divertida, hoxe menos o paro, os salarios de fame, as hipotecas, o terrorismo, A ou B. Todo é divertido. Nin sequera defendo unha poesía políticamente correcta, nin poéticamente correcta, xa que a perfección casi sempre nela hai algo falso. A imperfección no retrato humanos defende aquelo que se chega despois de loitar contra os enemigos que son os elementos enfrontados á beleza. Unha caída leve ou menos leve é algo moi humano neste mundo das infinitas imperfeccións. Sitúanos na realidade. Rexeito a poesía destinada a formar parte dunha educación sentimental a impartir nas aulas da corrección ou da compracencia sen máis. Penso que a poesía seguirá sendo silenciada ou case nos grandes medios, ignorada fora do seu reducido círculo de atención, vista como unha rareza. Pode que ata chegue a despertar sospeitas. Como moito, será aceptada para poder perdoarle a vida. Pode que xa non sexa cousa deste mundo. Nesta sociedade rendida ao morbo, a banalidade, o produto de tómbola ou baratillo, o ser humano alleo ás cousas do espírito só repara naquelo que lle consta como comprobación visual. Aí está o omnipotente poder da imaxe. Ese individuo, tantas veces chamado home de ben, é un constante subvertidor de valores ao aplicar a estes unha escala falsamente construída sobre o materialismo, ese membro da sociedade que todo mide con criterios estatísticos ou de rentabilidade.
hai que atreverse a sentir, dicía Stendhal. Unha última reflexión. A poesía non fai que suceda nada, que mova a cambiar o mundo. A poesía é inútil, gracias a Deus, afirmou un día Juan Gelman, nada sospeitoso, por outra parte, de pertencer á poética da compracencia ou do encantamento. Escribir sobre a realidade non implica unha vontade política. É certo que os grandes problemas do mundo, do aquí e do agora, non os vai resolver a poesía. Non hai transformación dun cambio a partir de media dúcia de endecasílabos ou das metáforas máis reveladoras, pero a traxedia é que as solucións, os grandes problemas deste aquí e deste agora, tampouco veñen da ciencia económica ni da ciencia política, como estamos vendo. Moitas gracias. Sí, mira, Torreiro, podíamos empezar con calquera dos poemas teus. Ti tes unha obra moi variada, como Ángeles, e incluso tes poemas en prosa, e demais. Pero eu, xa que non me aches e aquí é xente da escola, eu, se te animases a ler, ou lémolo nós, se queres, pero nos preferíamos o que fixeses ti como autor. Hai no folio novo un poema que fala de aula de posguerra, que é un número que un mundo que ti viviches moi a fondo. Entón, eu, se te apetece, podíamos lelo e incluso comentar un pouco, antes de devolverlle despois a pelota ao tellado de Ángeles, comentalo un pouquiño para ver eses trazos estilísticos tamén do texto. Sí. Aí tiñas elixido. Bueno, pues, coincidimos, non? É que é un texto moi fermoso. Bueno, tamén tes aí dunhas actrices maravillosas, porque naquel tempo o cine axudaba realmente a fuxir, non? Da dura realidade que se abagazna. Era unha fonte de inspiración, sí. Pois se te animas, está no folio 9. Aula de posguerra é un poema que figura no libro Habitante Único, que foi publicado en Espiral Maior, e logo reeditado na Biblioteca 120 galega, da Voz de Galicia. É un poema que está situado naquela escola miserable dos anos 40 e 50 a que tiñamos que asistir. Aquela escola, aquela aula que tiña un retrato de José Antonio Primo de Rivera e Francisco Franco Bamonde, caudillo de España, por la gracia de Dios. Un crucifixo, naturalmente, e un maestro, don José, que Deus o teña na gloria, por non dicir outra cousa. Entón eu tiña unha visión daquele espazo, daquela aula, que era unha habitación moi mal iluminada, e recordo sempre un detalle que era unha tina de zinc que recollía auga dunha pingueira que caía do teito, porque o tellado daquela pobre casa estaba feito unha miseria. Entón, pensando en aquelo, eu escribín este poema que sigue gustándome moito, porque responde a unha realidade moi vivida, moi sufrida e moi real. Dice o poema: soaba unha pingueira nunha tina de zinc, ali onde contaban a historia conveniente. E chovía nos verbos, naquel 9 entre 5, e na toba do 8 era outra mentira tan escasa, era outra mentira o mapa da parede sen o río da aldea. Chovía nos vacíos das fórmulas e as frases, na mañá de zotal e tinta fría. E ali alguén soñou barricadas de estampas, cárpatos de ningures, petos cheos de amoras, un brinco endomingado, a saúde do seixo o pentagrama para fuxir do mundo da ligacións e ángulos, da mosca verde azul do mediodía. Soaba unha pingueira nunha tina de zinc. Onde reside quen foi pasquín de rebelión e escándalo, en que tenda de praza patrimonio vende sedas ou viño ou minte con megáfono, onde é materia para un himno, fervor de que océano ou alcoba,
onde home de proveito, que guarismo. E un día fundaron o castigo, requisaron a luz nos seus depósitos, as estrelas de lata, os acopios de mica, algo do mar en soños outorgado, e puxeron a primeira inocencia contra a parede, contra o mapa das patrias sin a patria, sin o río da aldea. Soaba unha pingueira nunha tina de zinc. Comezaba o inverno a durarme da vida. Bueno, gustaríame ler un poema que é inédito. Forma parte dun libro que publicarase, se non pasa nada raro, o ano que ven, a primeiro do ano que ven. Está ainda sin título, pero o poema si ten un título, e o título é Ausencia, de Luisa Villalta. Luisa Villalta foi unha compañeira nosa no mundo da aventura literaria, da aventura poética. Era unha rapaza extraordinariamente amable, simpática, valiosísima como poeta, violinista, unha encantadora muller que nos deixou un gran vacío. E pouco despois da súa morte eu escribín este poema que quero ler para todos vostedes. Ausencia de Luisa Villalta. Sucedeu que estábamos erguendo un mediodía, xa sabes, os traballos da impura realidade, ordenando o arquivo da esperanza, veciña dun domingo, arriscando unha fronte pola selva dun soño, pacíficos, anónimos, tan humanos na chuvia, os vencidos un día na area insospeitada. Mans que afirman e buscan a calor que aínda queda, unha aperta envolvente que hai espellos xeados, inventarios nocturnos, horrores que nos aman e fiestas que minten unha luz por nosoutros. Sucedeu que estábamos nos oficios do día, gravando un nome nun anel, pulindo a incertidume, matando un documento con arañas, sangrando para crer na primavera, amando contra un corpo, coléricos de gloria, abrindo o libro das mentiras sabias, ou nun clima de Schubert demasiado humano. Sucedeu que estábamos bebindo a contramorte, alimentando a lámpada, domeñando a vertixe, na luz propiciatoria, na mesa violentada por un ramo de frío, de apremiante estramonio. Sucedeu que estábamos na tormenta precisa e que todo era río porque todo era entrega. Lúa, tigre, diamante, a páxina 14, onde está aquel poema, a chave, a sede, o arco da dúbida, os pronomes, a moeda que vale, o latín de sabernos. Isto ben podería resumir unha historia. Sucedeu que era vida e ti xa non estabas. E había un violín de excitante silencio, e a liberdade cómplice do agio, e o decreto das palmas que a beleza banea, e a magnolia votiva, e ti xa non estabas. Xa eras a memoria onde entro a saberme. Sucedeu que estábamos nunha foto algo bella, nunha música pobre e tinxida de setembro, que todo era cordura, un antigo equilibrio que nos correspondía, que minada raíz onde se abren as rosas, e ese frío do morte, despois de tanta neve, e a morte que mirou de fronte a un neno que tivo ese valor de activar o infinito non querido, ao que cirei un intre os repetidos os matices dos soños. Cada tarde hai un río contando unha viaxe, un semen de buriles entusiastas, cada día hai un libro de diamantes e hai mapas estudiados no altar dos ausentes e un límite negado, mordeduras de fe e altos deseños. E Neruda regresa con especias e a chuvia ponse azul de tarde revivida. Faise coro de campo, vidro mural onde deixar un signo de forza rompedora. Cada tarde tentamos matar un dinosaurio que chamamos absurdo.
palabras consecuentes, a marca daquel son de implacables felinos. Gustábamos por dentro a méndua do poema, e a lúa no románico era literatura. Enfermaba de rosas a última utopía, abríase un silencio para encherse de abellas, e co resto da tarde sobre os cotos decíanse as tormentas. Sucedeu que eras leve no desorde de maio. Escribías violetas contra o gris do momento. Sucedeu que aquel sábado a vida repetía e ti xa non estabas. Non hai cisnes na morte, non hai lirios que decidan o rito dos abrentes, nin a melancolía que embalsama a memoria e o poema hospitalario. A morte é un neno menos no parque convincente, deshabitado vento parado nas preguntas, un corrosivo inverno que cae en primavera, un número que suma a nada e a conforma. Corredor sempre aberto que non leva ningures. E os homes atardecen fumando confianza. Inútil territorio onde todo é anulado. Sol total extinguido, folio negro. Resulta que era vida erguéndose no día como unha torre branca e ti xa non estabas. Custa moito entendelo. Mira, Ángeles, un pouco empatando co mundo da memoria de Torneiro, ti naciches en Teixeiro. Entón era preguntarche un pouco iso, como esa nena que ti fuches, esa persoa que descobre de repente un bo día a poesía, esas primeiras lecturas, como vai xurdindo en ti iso, é dicir, preguntarche un pouco todo ese nacemento a poesía, como se vai xestando en ti todo iso, e despois tamén, se queres, ese abano, esa ampliación que faz cara a outras artes. Ai, Dios. Eu penso que para respostar a pregunta que me fai Xavier, vou acudir ao papel, porque está mellor, o sea, escribindo teño todo máis claro, non? A poesía, como digo aquí, susténtase nun imaginario. Tedes parte deso aí, pero vou na ler, non? Este vai agromando e desenvolvéndose dun xeito misterioso na primeira infancia. Na primeira infancia, apunto aquí, eu coincido con Torneiro, coincido tamén con todo o que dixo en Gol da Poesía, porque é que as lecturas incluso, non? Porque son lecturas amadas tamén, non? Pero hai que acordarse de como era aquel mundo, o mundo que eu vivín nos anos 50, cando era nena, non? Era posguerra, era o racionamento. Eu acordome de ir con miña nai á estación do tren a recoller as barras de pan que daban racionadas. Eran as noites de inverno en que se falaba de Foucellas, que andaba fuxido polos montes, e, bueno, todos aqueles fuxidos que andaban por ali, pola zona de perto de Teixeiro, por Arzúe, por aí me parece que era, non? Incluso foran algunha noite á casa dos meus bisavós, porque iban ás casas a pedir comida, a pedir... Entón, todo ese imaginario fantástico, bueno, eran as luces da noite, porque non había como agora todo este alumbrado fantástico que hai, a luz é moi importante, non? Entón, había uns faroles colgados nas casas que abaneaban co vento, non? Era a chuvia, era o vento noturno, eran tantas cousas, non? Era o frío. Eu acórdome que tiña unha boneca, digo, me parece nun poema de Galicia, con os pies en la frontera, parecíame que a boneca podía ter frío e agochaba debaixo das mantas da cama con moito agarimo. Era a escola, na que recordo aqueles invernos en que había moita neve, chovía moito, e había uns pupites de madeira que estaban sempre manchados de tinta, porque había uns tinteiros e mollábamos no tinteiro. Bueno, eran os xogos tamén fora, na calle, na rúa, os cantos de nenos, que agora os nenos me parece que xa non xogan nin a mariola, nin a comba, nin todas esas cousas, nin a roda. É dicir, son tantísimas imágenes, pero sobre todo eran as lecturas. Foi unha nena que devoraba libros, e o sabía, claro. Eu tiña un pai
que sabía que me gustaban tantos libros, e no pobo non había libros, entón traíame, cando viña a Coruña, levábame de noite, iba nun tren que chamaban que tamén é unha cousa así como fantástica, non? Que chamaban o Misto, porque a mitad eran mercancías e había só un tren, había só un vagón de pasaxeiros, non? Entón, pois, chegaba de noite e deixábame os libros na cabeceira da cama, os contos de Andersen, que os gardo como se foran un tesouro, que foron os primeiros que lín, e quedei abraiada co conto da Sireniña, ou co da princesa do guisante, que ainda que dormían riba de moitísimos colchós, pois sempre sentía ainda que fora moi pequeniño, un guisante, non? Bueno, todo ese mundo fantástico dos contos de Grimm, as lecturas tamén que facíamos na escola. Eu, por contra do que dixo el da escola, eu da escola gardo recordos, algúns tamén, claro, negativos, a leite americana, por exemplo. A leite americana e o queixo americano que nos mandaban como axuda, que a mí non me gustaba nada, porque tiña un leite boísimo na casa, que traía leiteira, non? Pero bueno, era un leite en pó que tomábamos, non? Pero a mestra, que era moi seria, sin embargo, era unha mestra moi boa, e aprendí moitísimo con ela, moitísimo, non? E cas compañeiras, e cas lecturas que había ali naqueles, que, por certo, fixeron unha escola nova, tiraron a vella e tiraron os pupitres, bueno, unha perda grandísima, non? Porque con eles foise toda unha memoria da nosa infancia e os traballos que quedaban de outros anos, non? Bueno, un mundo fantástico. A cociña bilbaína, por exemplo. O meu avó tiña un aserradero de madeira e levábamos a leña de ameneiro e de carballo para a cociña, non? Entón, eu escribía na cociña porque facía frío no resto da casa, non? Entón, o fume, nas chimeneas, o pan que se forneaba casi todos os días, alguén cocía pan no pobo, e había ese perfume do pan que pode recordar a Madalena de Proust, non? Entón, é todo un mundo que hoxe é impensable que o poidan vivir os rapaces, non os nenos. Despois estaba, claro, a naturaleza, que é espléndida. Galicia é un paraíso, non? Eu levaba un libro nos brans, cando se podía, levaba un libriño debaixo dos brazos e íbamos a sentar debaixo dun castiñeiro que tiñamos ali nunha finca detrás da casa, unha finca tamén do avó, e lía ali. E lía, poesía, empecé a ler xa a Juan Ramón Jiménez, aos clásicos españois. Eu xa fun, dende nena, unha gran lectora, non? Entón, todo ese mundo. Despois, claro, despois vego a universidade, despois viñeron os estudos, despois viñeron as grandes lecturas, as lecturas profundas e serias de todos esos poetas xa mencionados aquí. Unha poesía que a mí me influiu moitísimo, que non se dixo, é a poesía francesa. Non só os poetas do romantismo alemán ou do romantismo italiano, como Leopardi, por exemplo, Hölderlin, Heine, que Heine, por certo, tamén fora o grande amor de Rosalía de Castro, senón, desde logo, a poesía francesa, que eu estudiei francés, non estudiei inglés, entón fui unha fanática lectora de poesía francesa, e, sobre todo, de Verlaine, e de Baudelaire, de Rimbaud, todos estes grandes poetas. Bueno, podía dicir moitas cousas máis, pero vou a ler isto. Días, Sánchez, é verdad que as queremos oír. Sí, dínolas máis cousas, non? Esas que nos ías dicir e nos estás furtando. É por si se nos dis cousas inconfesadas ou inconfesables. Digo cousas que non... Podo dicir moitas cousas que non están aí, o que sei, Dios mío, é que foron tantas... Eu hoxe non entendo que se tiren libros, por exemplo, porque eu como non podía acceder aos libros daquela, menos os que había na escola. Na casa dos meus avós paternos había unha biblioteca do século XVIII, porque naquela casa, que un pazo do século XVIII, naceu don Pedro Antonio Sánchez, que foi un ilustrado do século XVIII, e había moitos libros en latín, casi todos, moitísimos, que el fora coengo en Santiago, non? E fora ademais o que fixo a Biblioteca do Consulado. É moi importante dicir isto, porque a Biblioteca do Consulado foi a primeira biblioteca pública da Coruña, non? Pero había tamén libros dos escritores franceses do realismo. Había bastantes edicións desa época, non? Eu acórdome que collí Madame Bovary
tiña 9 anos. Ahora estou me acordando de cosas que xe me esquecera, non? Tiña 9 anos e metíame eu sabía que aquela lectura non era para os 9 anos. Entón, o que facía era, pois se acaso viñan as miñas tías e me vían lendo aquelo, pois metíame debaixo das mantas para lelo. Así que lín a Madame Bovary con 9 anos. É unha lectura que me deixou tamén fascinada, que aparece por aí además as imágenes en algún poema meu, foi os hermanos Karamazov de Dostoyevsky. Descubrín a Dostoyevsky, tamén con 14 ou 15 anos, por certo, Azul, de Rubén Darío, un poeta que para min foi tamén unha maravilla, un gran descubrimento, non? E os hermanos Karamazov, e despois todo Dostoyevsky, xo lín todo. É curioso, porque o mundo de Rusia recordaba moitísimo o mundo que eu estaba a vivir, o mundo de Galicia. Non podo dicir en que coincide, se é que os eslavos viñeron da loa, é dicir, ou por as tribus indoeuropeas que viñeron nas migracións estas, pero encontraba moitísimas coincidencias, non? Moitas. Inda hoxe, que estou relendo a Gogol, e relendo a bueno, xa o direi. Os nomes a moitas veces cando quero dicir non me saen. A outro dos rusos así tamén do realismo. Non a Chejo non, que é de outra banda, pero sí, tamén Chejo, por suposto, foi outra das grandes lecturas e dos grandes amores, non? Bueno, con outros moitos, porque están os norteamericanos, está, desde logo, Henry James é un dos meus grandes amores, Faulkner, é dicir, os máis difíciles. Henry James, Las alas de la paloma, menuda novela, unha novela tremenda, non? É dificilísima de ler, non? Pero, bueno, a min gustan esas cousas así, complicadas, non? Pero o que estaba a dicir é dese imaginario que se vai creando, uno sabe de que maneira, probablemente así, pois, anacos, un anaco daqui, outro dali, e despois, todo eso inexplicable, que eu penso que está no aire. Eu tive unha compañera no Instituto de Monelos, que algúns seguramente a coñecíades, María Xosé Respino, que sempre me dicía, Ángeles, a poesía ven dos mundos sutiles, non é daqui, non é desta dimensión. Pode que tiña razón, non? Eu onte escoitaba interésame moito a astrofísica, e vin perdoade por este dislate de que vou dunha cousa a outra, non? E vin un programa que presenta Morgan Freeman, por certo, grande actor, sobre a física cuántica, e falaban de que estamos en moitas dimensións ao mesmo tempo, en dimensións paralelas. Pois a mellor a poesía ven daí, dese ente paralelo que teño por aí noutra dimensión, non o sei. É moi difícil saber por que un escribe, pero escribe. Os primeiros poemas que escribín, bueno, primeiro escribín contos, que tamén o digo por aí. Contos, como os parecidos, semellantes aos que lía, os contos de fadas que lía, claro, de Grimm e dos irmán de Andersen e todos estos, non? Nos que contos de príncipes, de princesas, que tiñan que pasar, os príncipes sobre todo, tiñan que pasar unhas probas de paso tremendas para poder chegaban sempre, acórdome, eu se ilustraba tamén, chegaban a un camiño que se bifurcaba, entón sempre era o mesmo, o camiño da dereita era moi bonito, moi ancho, moi precioso, e o da esquerda estreito, terribles, e que facía o príncipe ali, que me acordo un dos personaxes do meu... Pois tiña que elixir. Se collía o camiño da dereita estaba perdido, claro. Porque na Bela Durminte do Bosque, ou en todos estos, ou nos contos todos estos, que son profundamente simbólicos, claro, de un simbolismo arquetípico, pois sempre hai que pagar o prezo para chegar o príncipe. Había príncipes encantados que estaban disfrazados de raso, con un bico se transformaban. É dicir, todo ese mundo de maxia pois está tamén presente na miña poesía, onde Xavier aludiu moito a metáfora, pero penso que hai máis imágenes, e sobre todo imágenes visionarias na miña poesía. Unha musicalidade, el falaba do verso libre, é certo que hai verso libre, o que eu me esforcei porque houvese verso libre, pero en realidade, se analiza o poema a fondo, están os versos clásicos da Silva, o etasílabo, o alexandrino, e, por suposto, o endecasílabo, que é un verso que é casi imposible prescindir dele para os que fomos uns grandes lectores de poesía en castelán.
Bueno, despois viñeron as lecturas Jorge Manrique, que, por certo, estou encantada de ter levado o Premio Nacional Jorge Manrique por Ya soy para tu muerte, porque para min é un dos grandísimos poetas, con un solo poema importante, porque despois escribía poesía amorosa, pero non como a dos cancioneiros, pero non é tan... É unha poesía retórica, pero as coplas a la muerte de mi padre, eu penso que aí está todo, toda a gran poesía, está todo resumido, non? O tempo, o carpe diem, todo, o pouco valor das cousas do mundo, o contento mundi, que decían os latinos, é dicir, todo isto, non? Eu non sei que máis podo decir, podería decir moitas máis cousas. Claro, despois veu todos os intereses polo cósmico, que está tamén na miña poesía presente, non? E nada, o misterio sigue. Ahora, falaba Ángeles, e recordábame que, por exemplo, acaba de publicar Alba, esa magnífica editorial, unha reedición de Los Hermanos Karamazov, fantástica. E hace 15 días saiu o primeiro tomo, outro día falaba con un editor galego e se decía que tenían que facer a traducción ao galego. Vai publicarse toda a obra, todos os contos completos de Chekhov. Outro día saiu o primeiro tomo, 4 tomos de 1200 páxinas, porque había con moitísimos inéditos. Facía Xesús Fraga unha reseña do primeiro tomo outro día fantástica. Eu falaba outro día cun editor polo ciclo. Se decía que tenían que traducir, facer esa edición en galego, porque non estaba os contos completos de Chekhov, non? Os autores rusos que volven, pero autores que é impensable casi que se lean con esa idade que ti falabas. Hai que volver a lelos, porque eu agora estou lembrando un libro, unha novela menos coñecida probablemente de Dostoyevsky, que é Humillados e ofendidos. Humillados e ofendidos, eu por aquí falo a veces de Iván Karamazov, saen así as imaxes, veñen as imaxes. É unha novela tremenda que está moi actual, non? É dicir, toda esta pobre xente que hoxe queda sin pisos, que queda sin casa, que é dicir, que teñen fillos con problemas, con síndromes, de enfermedades raras e que non atopan axuda. Entón, este lado profundamente humano, esta compasión que hai na obra de Dostoyevsky, a min impactoume moitísimo. Eu penso que aquí, sobre todo en O Santuario Intocable, que en realidade son 2 libros en un, o segundo chamase Carambola náufraga, e é unha recreación da primeira parte do primeiro libro, que é O Santuario Intocable. O Santuario Intocable é a existencia, a vida, o universo, non? Porque por máis portas e chaves que leves para abrir o misterio, sempre hai outro misterio máis alá, non? Entón, a segunda parte chamase Rocambola náufraga, porque vi unha noticia na prensa de un rapaciño que chamaban o Rocambole, que o pobriño, era un delincuente, pero a saber, sentí moita compasión pola historia deste rapaz, porque pensei nunha infancia con fame, con carencias. A veces non é fame física, pero hai outras carencias tremendas, non? Que son a veces tan terribles ou máis que as carencias de comida, non? E, por certo, el falou da fame, da infancia aquela, eu falei do racionamento, pero é que hoxe é curioso, parece como se a historia fose cíclica, non? Estamos volvendo a ver xente que ten fame, non? Bueno, nunca dixo de haber xente no mundo que ten fame, pero non aquí tan perto de nós, non? Bueno, pois non sei se queredes preguntar algunha cousa máis ou se levo un poema. Queredes facer algunha pregunta a calquera dos dous? Queredes facer algunha pregunta ou unha suxestión? Ben, pois pasamos entón a Torneiro. Torneiro, ti que nos queres contar? Porque nós realmente o que queremos tamén é saber a vosa vida e milagres, no sentido... Algo moi triste. No, pero tes aí un poema que se chama Alegría. Bueno, sí. Entón... Tamén se mente na poesía, Sí. Non todo é rigurosamente certo, Contanolo. Sí. Bueno, é un poema que do primeiro libro galego que fixen, Memoria dun silencio, había que dar unha cal e outra da area. Entón ese poema foi creo que a da area. Que non é unha gran cousa, non é un gran poema, ni moito menos. O que pasa é que o libro no seu conxunto, pois, resultou. Foi un libro resultón.
e incluso Ferrín, que é moi crítico e moi riguroso no que dice, no que escribe, fixo un eloxio grande do libro, que eu lle agradecí moito, naturalmente, pero non estou de acordo con él, porque o libro é floxiño. Memoria dun silencio, un libro floxiño. Señor Méndez Ferrín, gracias pola amizade, que ainda non éramos moi amigos, pero xa me apreciaba moito. Algo tiña que ver. E, bueno, saiu ese poema que como hai outros versos en outros libros que tamén teñen un pulo optimista, non? Teñamos o ador de darnos un futuro, que ti citabas fai un pouco, non? Do outro poema meu. Tamén, sí. E, bueno, a miña trayectoria poética, pois, moi corriente, moi vulgar, non ten relieve ningún, non ten. Non, eu non teño unha infancia alegre, nin divertida, nin de xogos, nin de calor familiar. Eu son orfo desde os 3 anos. Vinlle os dentes e algo máis ao lobo durante moitos anos. Pasei fame. Metíame nun cuarto oscuro que viña na miña casa, que era unha guardilla, para chorar, para que ninguén me vera chorar da fame que sentía eu a veces. A escola foi terrible, o traballo foi xa desde un principio, de recaedeiro, dun lado para outro, non había naturalmente tablas de salvación como podían ser os libros, que logo axudaronme moito, naturalmente, xa andando tempo, pasando aquela época terrible da década dos 50, incluso dos 60, que tamén foi dura. Pero, bueno, xa se vía un pouco, había un pouco máis de oxígeno no aire, xa se respiraba algo mellor, algo máis. E, bueno, logo empezaron a vir os libros, entón, veu como deslumbramento, como a luz. E, bueno, chegaron a min, pois, os Neruda, os Octavio Paz, os Vallejo, bueno, naturalmente os clásicos, non? Góngora, Quevedo, Fray Luis de León, etcétera, etcétera, etcétera. Que son os que me colleron na man e me guiaron un pouco. Foron tablas de salvación, en unha palabra. Porque sin eles eu penso que sería de min, naquel naufraxio total que eran os anos duros, os anos oscuros, non sei que sería de min. Pero, bueno, ali quedei en eles. Fixenme moi amigos, falaronme con moito cariño, escoitenos con moita devoción, e hasta hoxe. É lindo moito, claro, despois xa se podía ler, xa había unha salida ao mundo da cultura non somente nosa, non, sino de Europa, que era que nos robustecía, que nos botaba ao gimnasio para sacar músculo, non? E así foi. Empecé a publicar tarde porque eu tive sempre un sentido moi estricto non sei como decirlo, das cousas ben feitas. Eu tiña un sentido que me dicía, mira, isto que acabas de facer é teu. Algún seguramente, pois, non sei como decirlo, pero estaría felicísimo e contento e saldría á rúa cos papéis na man enseñándolle a xente do ben que lle salir este poema ou esta prosa. Eu tive sempre moita dúbida do que facía e gardaba moito no queixón. E xinga, bueno, pois hasta que me convenza o que fago, que me convence relativamente, porque tampouco te convence todo totalmente, non? Hai unha aproximación ao que crees que pode ser válido e publicable, e mentras non veña ese momento eu non penso publicar nada. Así tardei en publicar o primer libro, que foi cando eu tiña 50 anos. Outros, aos 50 anos, xa teñen, pois, non sei, 15 ou 20 ou 25 ou 30 libros. Algún aos 50 anos ten 50 libros publicados. E algúns aos 20 teñen 3 ou 4 xa, aos 18. Pero claro, aí está o material, xa se ve cal é o material, non? O que hai aí, non?
Eu nunca me permitín eso. Eu dixen, hai que ter unha madurez, e así que tiñas unha madurez, unha autocrítica que te permita sacar o libro para diante e publicarlo, e mentres tanto non. E así foi. E parece ser que esa madurez chegou xa a galope, digamos, e daí en adiante foron 16 libros publicados, pero desde os meus 50 anos para cá, non antes. E, bueno, con as súas influencias, moitas marcadas, hai quen evita falar das influencias de aqueles autores que lles abriron os ollos nun momento dado. Eu nunca tuve en reparo en dicir que Neruda e Vallejo e Aleixandre e parte de Quevedo e Walt Whitman e tantos outros, e xa non falemos da xeración dos 50, non? Que son os máis próximos a nós, os máis próximos que eu tiña, e os que conectaba máis con eles pola afinidade de problemas e de casos que plantexaban, non? Non quixen facer nada máis. Publicar cando o libro estuvera ben asentado e tuvera unhos valores. Porque para facer libriños de como digo, de chorraditas, de poemas facilones, malamente rimados, malamente medidos os versos, e con bobadas, como tantas que se publican, non? Sí, porque é que é verdade, é que hai que dicilo, é que os temas en poesía son poucos, pero son tan variados dentro da pouca edad que teñen. Son 4 temas ou 5, a morte, o amor, o paso do tempo. Vivir, amar, morir, decía. Vivir, amar, morir, decía. Nada máis, é que non hai máis, non hai voltas que darlle. Pero claro, non se pode facer un poema de amor porque sexa un tema, en fin, abarcador de tanto, non? Abarca ou non abarca o que digo o poema, claro, non abarca o amor. O amor en si é algo abstracto, non? Pero Mariquita, yo te quiero con toda mi alma, eso parece que é unha verdad como un templo. Eso é unha verdad como un templo. Cando é verdad, é unha verdad como un templo. Pero iso non é poesía, señores, non? Cuidado, non. Estamos xogando con algo moi serio. Para mí a poesía é un xénero de rango superior. E se non alcanza ese rango superior, non é poesía. Afirme quen afirme. E non estou moi de acordo con moitos poetas que están moi valorados en este país, Non estou nada en concreto, con moitos. Non cito nomes porque, en fin, pode haber... Non, é que pode rascar, non? Pode rascar, e non estamos aquí para solvientar a xente, non? Pero quede claro que non estou de acordo, non estou de acordo. Porque non resiste unha comparación. As comparacións son odiosas, cuidado. As comparacións son odiosas según e como. Según e como, claro. Poetas que están encumbrados, que están nos altares xa con 4 velas a cada lado. Eu digo que non. Eu aí non me poño de xeonllos para rezar, aí non. Aí non rezo, non. Non rezo, non. E, sin embargo, hai outros que sí, que teñen un gran valor e non están tan recoñecidos. Non me doen prendas tampouco, e menos os meus anos, non. Aparte que eu non vou comer a casa de ningún, tampouco. É que é verdad. Aquí estamos a decir as verdades. Non, vou a ser discreto. Mira, Torneiro, pero dis que neses altares non rezas, pero rezas nos altares. Non falo xa de poetas e tal. En que altares crees ti? Que non falo poéticos agora, digo na vida, que ideario parece así, póñase moi estupendo, pero decir, en que cuestións ti si rezas neses altares
e defendes esas barricadas. Eu defendo as barricadas da verdade, da honradez, da visión limpa das cousas, que non este trufado de nada, que sexa sospeitoso de algo, non? Que a política non manche, que, en fin, a limpeza é unha palabra, non? E xa digo, non creo tampouco na poesía poéticamente correcta porque en toda corrección hai moito de falso, moitas veces, non? Eso é un peligro. Pero sí, eu só defendo. Ora, o que non defendo é o baratillo, non? A prosa, ese román paladino mal entendido, que moitos utilizan e van a él, non? Porque é fácil, porque é unha vía que non ofrece atrancos, porque se chega... Para Román Paladino sería maravilloso, pero non é Román Paladino. Se chega rapidamente a iso, pero é un alcance falso, non? Eu xa tampouco estou moi de acordo. Eu teño os meus poetas preferidos, os meus poetas de cabeceira, que están xa máis que citados, e bueno, son os que me destetaron, os que me quitaron o chupete da boca. Eu recordo cando descubrín o libro de Neruda, Residencia en la Tierra. Era un libro que nos anos 50 estaba prohibidísimo en España, claro. Pero aquí había unha persona que tiña o libro, esta persona. Era amigo meu. E un día, non sei, falando, me dixo, hombre, yo tengo de Neruda algo que te pode interesar, Torneiro y tal. Y dice, pues me lo dejas, ya está, me lo dejas y listo. No, sí, que sí, hombre, déjamelo por favor y tal. No, es un libro que preocupa y tal. Mira, yo te prometo que firmo un papel, un documento, que te devuelvo el libro mañana por la mañana. Bueno, convencino, e me deixou o libro. Ese libro pasei no eu a man, copiei no a man toda unha noite que non me acostei. Non dormí aquela noite, estuve traballando na copia do libro. Claro, para poder telo eu despois, unha letra garrafal, en fin, con tachaduras e tal, nerviosísimo porque eu tiña que entregar o libro a mañá seguinte e tal. E así foi, que entreguei o libro. Tal. Bueno, pois aquel libro foi unha porta aberta á miña creación. A miña creación. Logo viñaron outros, claro, logo veu, en fin, Neruda veu todo, non? Veu Canto Xeral, veu Residencia en la Tierra, Tercera Residencia, Las Obras Elementales, El hombre y su esperanza, Los versos del Capitán, Machu Picchu, El Gran Océano, etcétera, etcétera. Aí empecé eu a escribir poesía. Porque Neruda me dixo, mira, Torneiro, porque xe me trataba un pouco familiarmente. Me decía, mira, Torneiro, a poesía vai por aquí. A poesía vai por aquí. Así que atenta al parche. A poesía vai por aquí. E imitei moito. E a veces dunha forma descarada. Sí. Había versos que chirriaban porque a veces decía, pero este meu é de Pablo. Este meu é de Pablo. E dixen, vou a dalo por meu, a ver se cola. Pois é unha coincidencia, perdoa que te interrumpa brevemente, porque para mí Neruda non lo citei, pero foi un dos grandes descubrimentos tamén. O primeiro ano en Santiago, na universidade, 20 poemas de amor e unha canción desesperada. Claro, daquela era noviño, despois Residencia en la Tierra. Foi o gran libro que me descubriu. Foi o libro fantástico. Deslumbrador. Eu non o copiei. Tiven a sorte... Porque non había forma de telo, se non era copiando. No, perdoa. E como non había multicopistas, entón, hoxe vas aí a tenda e a ver, fai unha fotocopia desto. E pasa en 5 minutos. Pero vou a dicir como conseguín eu, porque tampouco foi así ortodoxamente. Había en Santiago unha tenda era conocido, Hernández, que vendía de Estrange esos libros que estaban prohibidos, estaba todo prohibido. E tiña tenda na Coruña tamén. Despois estuvo na Coruña, pero despois cando xa podía tela, sin problemas. Pero eu merquei Neruda, Miguel Hernández, é dicir, todos os grandes poetas que nos estaban prohibidos no franquismo, ainda eu fui á universidade no ano 65, entón ainda estaba Franco moi vivo, entón claro,
era Hernández que nos suministraba. Pero se la O colaba. primeiro Lorca coñecino gracias a uns folletiños que viñan de Bos Aires, que vendía Pero él. a la censura se la colaban, Claro. ¿Cuál era la librería que tenía? Molís en el cantón. Tamén, sí, Tenía una librería en el cantón. Sí, lo sé. moi boas. Era os anos 60, por aí. Bueno, un día eu pasaba polo cantón, parábame que parábame sempre nos caparates das librerías, había unha atracción que me levaba aí. Entón vexo un libro en primeira fila, no escaparate, titulado Mare Magnum. Un libro de capa azul, de capa verde. Jorge Guillén. E xo, Jorge Guillén? Mare Magnum? E sin a Moliso, oye, mira, me deixas follar o libro que tes aí no escaparate de Guillén? Me dice, sí, home, tal, foi ali, colleu o libro, tal. Abrino, e aparece un poema titulado Las razones de Pérez. Las razones de Francisco Franco. Ya, bueno, claro, si facías eso, xogabas... E non se enterou da censura. Él non leía poesía, Non se enterou da censura. Afortunadamente. O alía que non a entendía, sabe yo. Pero sí, las razones de Pérez. Era un poema crítico, tremendamente crítico, demoledor de Franco. Curioso. Sin agardamos o libro, que non levo cartos para mercarcho. Pero mañán veño por aquí pola mañán e cho levo. E levei o libro, que o teño na casa. Bueno, Ángeles, contanos ti de... Conto, leo algo... Ti, Ángeles, además coñeciches a moitos desos poetas que leías despois, non? Home, eu coñecín algúns da xeneración do 27 así un pouco de estranjis, Coñecín a Gerardo Diego nas tertulias do Café Gijón de Madrid, que había unha xuntanza diaria ao mediodía, e había tamén outra de galegos. A dos galegos era os sábados, iba Celso Emilio, iba Cortezón, iba Laxeiro, unha amiga de Laxeiro, pintor. Iba de Brais Pinto, seguro. Seguro, iban todos. Iba no Boneira, venga, que tamén coñecín a Novoneira en Madrid, non aquí, coñecín ali, nesas tertulias que se facían en Madrid. Eso se era cando eu estaba facendo as oposicións do instituto, que fun a moitas oposicións porque sempre me suspendía. E non era moi ortodoxa, entón suspendíame. Bueno, entón, coñecín a Gerardo Diego, bueno, falando do 27, que é un das que mencionou tamén Xavier, sentabas ali, era un home moi humilde. Eu teño por certo, perdoade a cita, aquí hai un poema dedicado, tres partes dedicado a Gerardo Diego, porque Gerardo Diego escribiu algún dos poemas máis fermosos da poesía castellana, o soneto O ciprés de Silos, eso é unha... De sombra y sueño que acongojas el cielo con tu lanza. Chorro que las estrellas casi alcanza, devanado a sí mismo en loco empeño. Mástil de soledad, prodigio isleño. Hoy llego aquí liberas de las lanzas. No, que acongojas al cielo con tu lanza. Con tu lanza. Hoy llego a ti, riberas de la lanza, peregrino de amor, alma sin dueño. Cuando te vi, señero dulce, firme, que ganas en ti de diluirme y ascender como ti, vuelto en cristales. Como tú, negra torre de altos filos, ejemplo de delirios verticales, mudo ciprés en el fervor de Silos. Bueno, nunca se fixo da metáfora e do endecasílago e o soneto unha cosa tan fermosa, non? Pero bueno, o que iba, que estaba contando, chegaba, tomaba un cafetiño, casi nunca participaba moito na tertulia e íbase. Entón, en canto marchaba, aqueles bichos, porque eran un pouco así, xa sabedes, as tertulias de escritores, a veces son tremendas, non? Poñían a caer dun borro. Dicían, que é un tacaño, que nunca invita a nada. Un día decíame un amigo tamén poeta, Antonio García López, pero hombre, no es tacaño, es que no tiene, es que es pobre. Bueno, acórdome de Damas Alonso, que estivo aquí tamén na Coruña, no que era Cine Avenida, dando unha conferencia fantástica sobre a conmemoración de Góngora, cando fora sobre a súa xeneración, unha das cousas como recitaba, tío. Sí, como recitaba. Que maravilla. Era moi amigo dun gran amigo meu, Dionisio Gamallo Fierros, un destos gallegos, destos entes que pare Galicia, fantásticos tamén, a veces extraterrestres, non? Dionisio Gamallo Fierros tamén era catedrático de instituto, era un gran estudioso da literatura, tiña unha teoría sobre a sombra
sobre a negra sombra de Rosalía. É unha teoría como todas as súas teorías fantásticas, non? Que decía que Rosalía, o tema da sombra, da negra sombra, era a sombra do pai, que como non pudera ter, que bueno, unha das cousas así curiosas de Dionisio Camallo Fierros. Dionisio Camallo Fierros, gran amigo de Damaso, como digo, tiña na súa casa cartas de toda a xeneración do 27, de toda esta xente que me enseñou a min un día, que estabanlle facendo as fotografías do seu avó, o pintor Dionisio Camallo Fierros. Entón, invitoume a comer. Eu merquei uns pasteliños, fun pa ali, cheguei, e quedei asombrada, porque andei por aquela porta, o primeiro que vin foi rimeiros de periódicos, todos así uns apilados encima dos outros. E dixenlle, Dionisio, para que queres todos esos periódicos aí? E dixo, é que ainda non nos puiden mirar. Eu sei que non os quería mirar, non? Bueno, iba a vir tamén Lavandeira, o fotógrafo que lle facía as fotos, pero Lavandeira non viña. Entón dixenlle, vamos a comer, porque, bueno, pois veña, levaron os bistés, fixen os bistés. E cando estaban ferindo os bistés eu, chega Dionisio con un plumeiro posto así na cabeza. E dime, Ángeles, se yo llegase ahora al Café Gijón así, que dirían? A Dionisio se le ve el plumero, se le ve el plumero. Bueno, Dionisio pasaba a vida facendo pareados. Un día íbamos ali a un sitio que chamaban o Comunista, en Madrid, a comer. Chegou e dixo, estaba Lavandeira, o fotógrafo, o ínclito Lavandeira, que lle facía as fotos, que anda por aí ainda, me parece, de fotógrafo, do seu avó, non? E dixo, Lavandeira, escucha, que acabo de hacer unos pareados, en la casa de los locos, entran muchos, salen pocos. De esto puedes deducir, muy pronto vamos a entrar, é inútil, será pugnar para que nos dejen salir. E o Lavandeira, que se debe de estar canso dos pareados de Dionisio, porque Dionisio facía pareados, eu coñecino así, facendo pareados, non oposición, Dille, sabes o que te digo, Gamallo? Que te vayas al carallo. Un día digo a mí, os meus primeiros poemas que nos publicou don Ricardo Carballo Calero na revista Grial, pediumos el, eu levei un premio de poesía do Colexio Minerva, fun tamén a última poeta das festas minervais, que nunca se me cita, pero eu levei o último ano, cando se acabaron as minervais da universidade, fun premiada eu o primeiro premio, non? Entón, esos poemas saliron na revista Grial, no número 32. Eu enseñeillos a Dionisio, íbamos no bus de Madrid, cara a Sol. E leu, cando sexas Dionisio, en vez de darte no recendo da vida máis anterga, e díxome el, aunque Dionisio me llamo, no bebo vino, ni fumo tabaco. Botou unha risa e dixo, pero de langosta me atraco, porque creo que lle encantaba o marisco. Bueno, anécdotas do Madrid aquel, que podía contar centos e centos e centos, pero bueno. Xa vexo que como non vamos a ler poesía, que vamos a falar, pois... Eu quería ler un poema, por favor, porque Torneiro levoume ventaxa porque leu un longuísimo aí de tres folios. Pero vou a pegar un salto no tempo, e vou a saltar do primeiro que vos linde con los pies en la frontera, a un que está inédito, que se vai a editar. É un libro antigo tamén, bueno, son 3 libros en un, pero vou a lelo, é cortiño, non vos asustedes. Porque penso que enlaza con Galicia Fondoval, de feito o terceiro libro chamase Galicia, meu señor, xogando tamén ca reminiscencia das cantigas medievais, donde a muller amada se lle chamaba mía señor, pero en este caso Galicia é o meu señor. Entón, na memoria dos xenes, un amor infinito na memoria das pedras. Un amor que é deseixo, no lume acrisolado, cristaíño, perfecto, hexagonal e duro. E nas vetas das rochas gardas ollas preciosas, espalla resplandores nos cumios dos outeiros. Nos picos do Barbanza, nas Penuca e Ancares, nas serras do Courel, no monte do Bocelo, onde nace o Mandeo, que é un río sagrado, hai que espirse de contos, vestirse de inocencia. Para escoitar a voz mineral e celeste e sentir como rube un rum-rum poderoso dende a entrana da terra. A palabra que arde e hai que sentir que baixa dende o máis alto ceo, un alado mercurio a fundirse con ela. Vestirse de inocencia, de neve, de saraiva, de choivas limpadoras de algodonosas nubes. E doarse a esa fonte, a esa forza primeira
para que o verso cante sexa verdadeiro, e o disfraz e a argallada se queimen no seu fogo, e non haxe arredores e non gándaras ceibes e se abran os camiños. E pois hai que ser pan, e ti eres Galicia, artesan que se amasa, a ti vai o meu rezo. Amásanos, refainos, fai moletes de douradas palabras que alimenten. Oficiemos a oración do reencontro e entoemos o ledo canto triste que mamamos da bella nai, preñada polo ceo, vestirse de inocencia. Non aplaudades, por favor. No. Bueno, Torneiro, vas lernos un poema ou pedímonos un poema como na radio daqueles tempos que sempre pedían yo soy minero e nos contos La cabra Montesinas, non sei se te acordas, era casi das poucas cancións que había realmente, non? Non había moito zapping. Vamos a ver, un poema que se titula, leva uns versos en castelán introducidos ao longo do poema que non son meus, son de... Vamos a ver, por aquí ten que haber unha nota que dice, os versos son de Vicente Alexandre, de Octavio Paz, de Jorge F. Adún e de José Ángel Valente. E o poema dice así: la indecisión do vento, a paisaxe das almas, o ignorado silencio do solista, o toque que queda imposto pola chuvia, a cea sobre un hule de dibuxos borrosos, boleros infecundos, estigmas que degradan. A liberdade xa naquel relato de antes das promesas, a pel de arroz e sal e flora desvestida, ou bridal de humidade, amorosa marea do pecado, a doncela suicida no fallado do 15. Unha auga seca, o crótalo, o estéril, unha morte diaria para negar a Mozart, para negar o bosque de pruns na tardecida. Alguna luz a tiempo olía flores. Os disparos fallidos da retórica, as glorias de salón, un requiem por dos amores que han muerto. Canta vida nos últimos vinilos. O tráfico que uvea, a usura da semente, demasiados signos, demasiados dogmas, o goberno do lóstrego en tan breve segundo. La febril construción de mi ruína. O mar o seu complexo de cervas e violetas batendo nos detritos, os grilos extramuros, o diluvio da lúa, o século pasado que non pechou as portas, as virxes asexadas por ollos octaedros, a pobreza gañada, honradamente, hacia la infancia, estuve en el peligro de creer, o vento que dubida neste punto entre o outono e a neve, a vida que aínda apaña un brazado de leña bajo la oscura aparición del día. Moi fermoso. Mirad unha cousa, porque xa estamos entrando nunhas horas. Realmente, e moito notámolo nós como profesores, as dificultades lingüísticas e demais, obviamente a poesía moitas veces a xente lle resulta difícil. Ás veces é porque, claro, a quere entender dunha maneira moi cartesiana, moi luminosa, moi racional, e realmente non é iso. Pero, obviamente, é unha linguaxe densa, polisémica, concentrada, como a filosofía e outras linguaxes. Entón, que consellos daríades vos a xente como a nós, que somos do mundo do ensino, que hai rapaces que tamén escriben, xente que compre incitar a ler ou a escribir, que consellos daríades para, non sei, que unha boa iniciación e unha boa entrada a uns bons niveis no ámbito da poesía? O que pasa é que facemos a poesía moi complicada ás veces. Non sei se era por un prurito de intelectualidade. Achega, por favor. Non sei, un prurito de intelectuais, de exquisitos, de superiores, de magníficos, de tíos cojonudísimos, falando en plata, que queremos impresionar, non, a xente. E a veces ocultamos o que de verdade había que dicir de outra maneira, non?
Non cabe dúbida que decimos, como decimos a veces, ten un valor, non? Porque hai un xogo aí de palabras, hai un artificio, hai unha labor de laboratorio, pero eu creo que a veces nos pasamos de rosca. A poesía faixe moitas veces intelixible precisamente por eso, porque non guardamos esa norma que había que ter cara ao público lector. E a veces se rechaza, se rexeita de unha maneira frontal, total, porque non a facemos entendible. Como non é entendible, tampouco é querible, tampouco se entende. Claro, este é o problema que hai moitas veces. Pero non creo que todos os poetas pequen desto, uns máis e outros menos, porque claro, hai personalidades, hai caracteres, hai culturas, hai influencias que tamén conducen por un camiño ou por outro, pero debíamos de ser un pouco menos estupendos, en unha palabra. A hora de escribir, para poñernos diante dun folio, ser moito máis sinceros, para ser moito máis claros. E así chegar con maior facilidade ao público lector. Porque non cabe dúbida que o poema é unha cousa entre dous, entre o que escribe e o que lê. Se o que lê non participa do que está escrito, mal lle vai ir o poema, mas non chega, non acaba, o fin está frustrado completamente. E para que isto sexa de alguna maneira natural, hai que baixarse moito a terra e pisar moi para baixo, volar baixo, unha palabra. Penso eu. Bueno, eu penso que el non está respostando a pregunta que lle fixo Xavier, pero bueno. Igual. Que consellos? Eu vou a dar os consellos da miña experiencia da poesía. É dicir, realmente, cando un se inicia na poesía, ten que ler poesía que entende, efectivamente, que o emocione. Entón, eu falei de Azul, de Rubén Darío. É dicir, para mí foi un libro fundamental, definitivo. Platero y yo. Eu aprendía párrafos enteiros de Platero y yo. La tarde se prolonga más allá de sí misma. Y la hora, contagiada de eternidad, es infinita, pacífica, insondable. Mira que difícil poñer os adxetivos ben. Bueno, Machado poñíos maravillosamente ben, claro. Eran adxetivos que non sobraban. Pero Juan Ramón Jiménez ten poemas luminosos, é dicir, desa poesía que chega directamente aos romanceiros, aos romances. O romance del Río Duero, de Gerardo Diego, é dicir, o que quere iniciar os adolescentes na poesía, falamos para mestres, claro, non ele está falando de outra historia, do mundo dos lectores, eso. Eu estou falando como profesora que fun, non? Entón, hai que seguir unha guía, un carreiriño, un camiño de ir pouco a pouco, abrindolles as... Eu conseguín que nun curso os alumnos meus chegaran a ler Poeta en Nueva York, que é difícil ese libro, Bueno, Lorca, por exemplo, é outro... O Lorca do romanceiro gitano é un Lorca que se pode ler fantásticamente ben. Por suposto, falando en galego, por Rosalía de Castro, hai unha Rosalía escura, difícil, pero tamén hai unha parte de Rosalía que hai curros que se pode ler, é dicir, hai que ir facer unha escolla e ir gradualmente ofrecéndolles aos chavales esa escolla. Algúns van a recitar a poesía de plano e non van a sentirse, pero se un profesor consigue facer que os alumnos amen a poesía, eu conseguino, penso ano tras ano, non con todos, lóxicamente, dos alumnos, pero sí con moitos. E iso é unha laboura pedagóxica que un ten que facer sentindo amor polo que lé. E a min, desde logo, axudoume como me iniciei unha poesía, claro. Cales foron os libros que a min me... Aqueles fragmentos do romance... Bueno, aquel libro comprado de Estrangis, cando eu ainda ni siquiera era universitaria, estaba cuidándome en Santiago dunha anemia con uns tíos que tiñan un restaurante, o Patio, que era moi coñecido, e conseguín a Lorca, tiña 16 anos. Lín ese libro, bueno, era unha antoloxía, non era todo Lorca, non? Entón, eu penso que sí que hai sistemas, non? Despois hai unha poesía, efectivamente, moi retórica, hoxe pégase moito de retoricismo, e pode que a retórica exagerada
sexa a morte do canto e a morte da verdadeira poesía. Hai que fuxir canto se poida da retórica, non do verso longo, non do verso dos poemas que sexan longos, non ten nada que ver con eso, É dicir, o verso pode fluir como flúe a música. Cando un escoita a Beethoven, bueno, prefiro a Mozart, porque me parece que é máis apacible, desde logo a flauta máxica é unha maravilla, non? Pero un pode seguir a música de Beethoven e ver que hai de todo, non? Dende o épico, lírico, dionisíaco, terrible, o dramático. Entón, bueno, se un é un gran amante da palabra, é profesor, pode facer moitas cousas polos rapaces para que amen a poesía. E tout le reste é littérature, que dixo un poeta francés, non me acordo cal agora. Verlaine era. Era Verlaine, non? Sí, imos ver, bueno, pois para rematar, se nos ledes un poema, eu a Ángeles pediríalle un, como nas peticións aquelas que había, le dedica en el día de su santo... No, porque hai un poema moi fermoso que escolmamos aquí na páxina 4, que esta é unha especie de lexía a un compañeiro que moitos coñecechedes, desta bella guardia que había no ensino, estes profesores que están xubilándose e estiveron morrendo, que foron os que fixeron a gran ruptura e a gran renovación da pedagogía no ensino medio, realmente loitaron e fixeron... Está aí no folio 4, que falecera, que era Antón Otero. E ademais é un poema, creo, moi teu, no sentido que empata esas preocupacións poéticas tamén co mundo da ciencia, o mundo da alquimia, o mundo dos símbolos, que é un mundo moi teu. Se te animases e non tes inconveniente, eu faríache esa petición. Eu pensei que viña aquí a ler máis poemas, pero, bueno, xa vexo que non lín casi ningún. Está ben, Antón Otero foi un compañeiro de profesor de matemáticas, e eu, para facer falaba moitas veces con el das matemáticas, que son unha cousa máis, non as dos números, non da abstracción matemática, é dicir, as matemáticas é o máis complexo que hai. Entón, cando faleceu, e se me pediu un poema como homenaxe, teño que confesar que lín todo o que puiden entender, que moitísimas cousas nin as entendía, lías e sentías como sinto as imaxes poéticas, igual, porque a matemática levada a certo punto é tamén poesía pura, non? Poesía que está lendo. Chámase o poema Na álxebra da memoria, que parece que é un verso, pero non é un verso. Está na páxina 4. Mentes o tempo escoaba, están, por certo, estos temas meus, o tempo e demais, o enigma, etc. Mentes o tempo escoaba como un río de auga infinda, ti ías poñéndolle un pentagrama de algoritmos, unha ecuación indefinida, coa incógnita aberta para recoller o ilimitado. Ciscabas cifras cunha orde que quizáis fose como vento que vai e ven resido por extraños principios de retorno. E percorre espazos vectoriais de inmedíveis magnitudes. Facías voar polo negro encerado as identidades como a pasearos de xiz esfarelándose en forma de símbolos, mentres tendías a cero como a quen procura o absoluto. Corrías tras a enésima pregunta sin agardar resposta, viaxeando polos números complexos, polas matemáticas transfinitas, e soñabas cun potencial abstrato, unha exata pirámide, unha esfera non euclidiana para encerrar os días que fuxían. Entrabas nas aulas cada día co teu sorriso etrusco de escuro matematicós, como a quen lle fai cóchegas ao destino coa ironía socrática. Non fuxías do tempo, toureábalo cos cálculos infinitesimais, cos axiomas indemostrais, cos guarismos áureos, e dabaslle viravoltas aquel discorrer aberto, levado pola bisectriz que brinca no valeiro na procura da aritmética da luz. Aquel raio oblico reverbera datos que se ían sumando como unha escaleira sin fin, ou que se ían multiplicando para que encaixase o innumerable. Todo aquilo que é imposible de contar, a vida. Agora, na integral do alén,
É seguro que falas con Pitágoras da música das esferas e descobres que non existe o terzo excluso. Un fermosísimo final e ademais como se demostra que a priori non existe nada poético, certamente, que todo é poetizable, sí. Ata as matemáticas. Apeteceche ler un texto derradeiro? O que ti me mandes. Non, o que queiras, é que todos son moi tal. O das actrices está moi ben. Está moi ben tamén este dos personaxes anónimos de Campo Segado aquí, porque faz tamén unha evocación espléndida que está no folio 9 desas persoas anónimas non porque teñen un nome, pero E ademais o nome está escrito aquí, sí. É dicir, ou do último libro, o que ti prefiras. Eles é o que título. ti prefiras, Tornei? Eles é o título, volo con este, sí. O que está no folio 9? Sí. Entón, Campo Segado, O que está baixo aquí. eles. Chámanse Claudio, Pedro, Esther, Virxinia, Rosalía, Fidel, Señor Amalia. Segan erva, teñen perto os seus mortos vestidos de domingo, e a pomba grande da pobreza pobre. Fan un número de silvas á beira do milenio. Como falar aquí da anguria do home novo? Como dicirlles que chegarán os días que mentimos? Chámanse Elías, Belisardo, Estevo, Esperanza do Souto, Pitorio, Aurora, a da Casa Grande, Inés a toda dos 14 gatos, Balbino, o de máis zona entre os esteiros, Marcial, o mudo, un campo terminal, dalle sentido. Que devoción pedirlles, que urdime de cantiga ou resistencia, como medirnos con medida humana sin eles. Fermoso tamén, fermosísimo ese verso final para estes Xavier, perdedores da historia. Sí. Pediche un favor. Sí. Quería ler un poema de amor deshabitado, é cortiño, porque non lín ningún deste libro. Non ven aí, me parece, na escolla, pero máis que nada por que fala do tempo que estamos a vivir. Conta o cronista historias que alporizan os pelos. Canta o poeta trovas de tristura infinita. Salmodias funerais resoan nas ermidas. Disfrázase de heroico vil por non ter medo da súa propia baixeza. Os biógrafos mollan no sangue as súas plumas para contarnos vidas que son aguilloadas. Un indetível eco atravesa as cidades, xantando en cada home agullas de exterminio. Mais os alvares cisnes, un belísimo canto lle regalan a morte. Mostremos a ferida que fende os nosos corpos, este suco doente que pon en pé os fracasos, como duras lesións de bosques atrapados. Pois dóennos as ponlas de aturar tanto páxaro, tanto trino sin senso que lixa a nosa seiva e a machada insolente que nos talla co tío. Non vai ser alimento do milenario humos, que nos quiten o berro que acoitela os ouvidos, que nos quiten as hedras e os velenos mortais, que nos deixen ser flores de inocencia, albas nubes, que nos deixen o bico, que nos deixen o fogo e as vaguas máis puras. Ben. De Barrio Norte, o sea, do libro Os ángulos da brasa, hai un poema que remite tamén á época aquela a que me refería antes, da posguerra, da década dos 50, dos 40, 50, 60. E o poema diz así, é unha memoria daquel tempo. Dice, a memoria, a mesa sempre tivo unha emoción dormida, as rosas do poema en cancións transmutables, un pan pobre e o medo de que non nos chegase, e os días vistos que nunca amenceron. Subía polos patios aquel son de penuria, voces desfalecidas de arrabal de veciño, as imposibles culpas dos libres de pecado, e unha bruma de fume
é un cheiro a col cocida, é unha esperanza gánster de posguerra, un neorrealismo de esparto barbitúrico, unha furia civil domesticada, a reclusión da vida, e aquel inesperado que vestía de negro, e aquel que viña a ler un papel que falaba dun desafiuzamento. É moi actual cos desafiuzos. Ben, debido a que hora e antes de que peche Javier, por certo que se logo queredes, eles non ten inconveniente en asinar vos libros, queredes dicir algo, final, algo que queirades engadir, Non, é que algunha reflexión? Non, que é moi emocionante, é moi vital estar diante de todos vosotros con esa atención que tedes nos vosos rostros, ese interés posto en algo tan extraño, tan raro, tan estrambótico como é a poesía. Que casi xa non se leva, non? Xa non, como dixen antes, casi parece que unha cousa do outro mundo, non? Unha cousa de extraterrestres. Pero é emocionante estar aquí diante de vos. Moitas gracias pola presencia. Moitas gracias. Eu tamén quería agradecer a vosa presencia e a vosa paciencia, porque a veces penso que nos fomos un pouco así polas ponlas. Non, que va. Pero, graciñas, é maravilloso poder contar con compañeiros así. Pero fomos polas polas para coller as cereixas. Para coller as cereixas e a inocencia, non esquezades a inocencia. Bueno, con estes piropos, Xavier vai expoñer un 10 a todos, xa veredes. Bueno, moitas grazas a Ángeles e a Manuel. Foi un placer que estivesen hoxe connosco e creo que todos vamos reconfortados con esta festa da palabra. Pasado unhas boas vacacións repletas de lecturas, vémonos en Xaneiro con unha sesión con José Ovejero e Luis G. Martín sobre literatura do mal. Xa explicaremos por que cando eles estén aquí. E quería nomear a Sisa Yerbe, que foi o que nos fai todas as fotos, os cartéis, é un grande amigo e fotógrafo magnífico, que esperamos ter unha exposición de fotografía aquí neste hall, a ver se non as deixan. Moitísimas gracias a todos.